Thank you.
queixo fai un ano da queixeira da Fúa, da figura. Era un queixo de 750 kilos. Sí? Deixámolo madurar, o que pasa é que a queixeira desfacíase, como era alta, desfacíase por lá. Daquela o que deixamos foi a cesta, que a cesta, ao ser cuadrada e plana, aguantou-nos moito máis. E agora estamos cortando, pero son 150 kilos de queixo, que xa non é coña para comer. Pues é todo para degustar, para gratuita, degustación sí, gratuita. Damos ya a xente para que tome o que queira levar un pouco, porque todo non se dá comido, pues sí. Pode comprar aí sí. Pero a prueba é gratuita aquí, non? Sí, a prueba é gratuita, podes comer o que queiras. Aquí non se priva nada de comer. Ali temos a cesta que é aquela, non? Exactamente, xa está. E canto dice que pesaba? Arma, 150 kilos. 150 kilos. Oxe terminarás, non? Home, nós temos idea de que sí. Sí. Se sigue vindo xente... Pódese probar, entonces? Home, claro, por supuesto. A ver, me acerco un trocito aquí que... A ver. De cachín. A ver. Pues... Ten moi bo sabor, sí. Oye, con un vasiño de viño, eh? É unha cerveciña, perfecto. É más... Con un mencía, eh? Temos, mira, prova esta, por ejemplo. Mira, prova esta. Ven, Unha é para de arriba e outra de baixo. Mira, está moito máis blandinha, moito máis tal, pero o sabor é o mesmo. Está rico, eh? Pero é o mesmo queixo, verdad? É o mesmo queixo, sí. Unta un poquinho máis curado que o outro. Mira, enfoca ali, mira. A parte de abaixo é a máis blanda, que foi a comiche agora. Sí. E a parte de arriba é o da cesta, que é un poquinho máis duro. Bueno, pues nada. Todo xanto, vale? Moitas gracias. Nada. Isto é para vídeos que vi para YouTube, para internet. Vale? Muy bien, vale.